O PSOE rianxeiro rexeita de forma enérxica a atitude do alcalde Julián Bustelo tras o anuncio de someterse a unha cuestión de confianza vinculada á aprobación dos orzamentos. Para os socialistas, esta postura indica ás claras a súa falta de diálogo e o escaso interese en chegar a acordos que beneficien aos veciños, as sabendas que necesitan dunha maioría. Entendemos que hai un talante por parte da alcaldía de falta de diálogo, entendemos que non é o correcto por a súa parte escabullir unha situación de diálogo co resto da oposición e nos parece que o que quere é buscar unha confrontación política, buscar posicionamentos públicos e generar opinión pública ao respecto e nós non estamos de acordo con esa situación porque entendemos que se debía de haber resolto con diálogo como faríamos nós, por exemplo. Aínda así din que non promoverán unha moción de censura que aparte a Rianxo en común da alcaldía. Non vamos a participar en ninguna moción de censura porque xa lo manifestamos, ademais en xullo ao propio alcalde cando se falou en aquel momento sobre os acordos de co-goberno e o que queremos é que asuma a súa responsabilidade, que asuma o diálogo ca oposición e que resolva esta situación que entendemos que é asumible mediante o diálogo e iso que lle temos que exixir. Non vamos a participar de ninguna moción. Nós respetamos a decisión democrática, queremos a estabilidade institucional e así o manifestaremos no seu momento. Dende as filas socialistas volven a tender a man o equipo de goberno, xa que, segundo eles, a única opción posible para sair adiante desta situación é a través do diálogo e a participación activa de todos os actores implicados, deixando atrás egos e posturas partidistas en beneficio de todos. Sí, a ver, a nosa posición con respecto a intentar insistir no cumprimento dos acordos está aí e non vamos a perder a oportunidade de conseguilo porque entendemos que son situacións favorables para os veciños e tendemos a man novamente, é dicir, nós entendemos que un goberno en minoría ten que ter a capacidade de ter diálogo coa oposición, nós fomos proactivos na firma dese acordo cunha voluntade moi clara de poder solucionar algunhas situacións que se viñan dando e dándolle garantía a un goberno en minoría de que se quitaran certos proxectos adiante.